Saúdos, señoras e señores, nova cita ca información aquí en Badal Novas. Comenzamos, como cada día, cos nosos titulares. Os carballiñeses concentráronse en repulsa polo asesinato machista acontecido onte na localidade da Pastoriza. Partido Popular, Espazo Común e Bloque Nacionalista Galego piden responsabilidades por falla de obradoiro de emprego en 4 concellos para este ano. 90 inscritos participaron da segunda andaina de Partovia, un gran éxito de participación superando as cifras do ano pasado. Esta mañá, os concelleiros e as concelleiras, así como o persoal do Concello do Carballiño, facía a súa repulsa polo asesinato machista acontecido onte na localidade da Pastoriza. A concelleira de Servicios Sociais e Igualdade, Guadalupe Sobrado, diu lectura a unha declaración institucional de condena e ao final agardouse un minuto de silencio. Como lles decíamos, a edil de Igualdade, Guadalupe Sobrado, leía un manifesto da Corporación Carballiñesa. O municipal do Carballiño quere expresar unanimemente o seu pesar e a máis enérxica repulsa pola morte violenta dunha veciña da Pastoriza, a mans do seu marido no día de onte. Este feito merece a máis absoluta condena, así como unha fonda reflexión acerca da violencia machista, que é unha das lacras deste tempo e que, por desgracia, se repite con moita frecuencia. Por isto, é preciso tomar conciencia da necesidade de seguir incidindo na repulsa deste tipo de actos e apoiar todas as iniciativas que se leven a cabo para acabar con estes asasinatos. Para quen conformamos a Corporación Municipal en representación de toda a veciñanza do Carballiño, queremos deixar constancia da nosa condolencia á familia da vítima e a condena máis firme destes feitos. Con este motivo, imos gardar un minuto de silencio. A Sala do Civil e do Penal do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirmou a sentenza da Audiencia de Ourense que, en base ao veredicto do Tribunal do Xurado, condenou a José Alén Lorenzo, o veciño de Carballiño que asfixiou a súa muller en xaneiro de 2017, ao internamento nun centro psiquiátrico dependente da Administración Penal por un tempo máximo de 14 anos, do cal non podería salir sen autorización do tribunal. A sentenza aínda podería ser recurrida en sanción do Supremo. Partido Popular, Espazo Común e Bloque Nacionalista Galego piden responsabilidades por a falla de obradoiro de emprego en 4 concellos para este ano.
Os tres grupos da oposición carballiñesa lembran que despois de preguntar ao alcalde e ao concelleiro de Emprego sobre a perda do obradoiro deste ano por non cumplimentar os documentos en prazo á Xunta de Galicia, viron algo sospeitoso das respostas ofrecidas, polo que os grupos pediron a resposta por escrito. Bloque Nacionalista Galego, Partido Popular e Espazo Común afirman que queda absolutamente claro que as explicacións dadas polo concelleiro responsable do departamento, o señor Dacal, non se axusta en absoluto á responsabilidade e as ofrecidas polo alcalde, señor Fumega, culpando ao Concello de Boborás por non reunir toda a documentación. Por todo elo, registraron unha batería de preguntas para aclarar algunhas cuestións sobre a responsabilidade do desastre que se reflite no proceso de solicitude. Por el, os tres grupos piden responsabilidade política por deixar os veciños en obradoiro e sen postos de traballo para un ano. E seguimos con Espazo Común porque manda un comunicado donde se dubida da utilidade que tres persoas vayan a Fitur a conta das arcas públicas. O grupo de Espazo Común non entende a cuantía dos gastos na viaxe de tres persoas a Fitur, sumando a outras viaxes como a que fixeron o ano pasado a Xixón para organizar a posterior presentación da Festa do Pulpo. Espazo Común tampouco entende que se fale en canto ao termalismo do manantial do Bañiño de Arcos, que aínda que non se pon en dúbida os seus beneficios, non supón turismo a maiores para o Carballiño. E se pon en dúbida a estrategia dos desprazados a Madrid. O grupo de Espazo Común non entende tampouco como de 16.000 euros que se aporta hoxe o destino Carballiño Ribeiro a situación máis relevante deste entre o Carballiño no ano 2019 foi a instalación duns aparatos de calistería na finca das Barcias, en pleno parque municipal, namentres o proxecto xeral do parque segue parado. O grupo entende que se o Carballiño quere presumir de vila turística máis alá da estacionalidade ou da semana da Festa do Pulpo, ten que trazar un plan de futuro ambicioso e orixinal que vaia máis alá de charangas, cantos de taberna, rutas de tapas e calistería. O Grupo Municipal do Partido Popular do Concello do Carballiño reclama ao Grupo de Goberno que cambie a postura e salga ao rescate da agrupación de voluntarios de Protección Civil. Aseguran desde o Partido Popular que o Grupo Municipal de Emerxencias conta co segundo da RPT, con 11 plazas, das que están operativas en 10, e as súas funcións non son sempre as relacionadas ca seguridade e as emerxencias, senón que en ocasións están a facer labores de brigadas de obras. De feito, xa non se fan quendas de noite como se viñan facendo. Afirman que a agrupación de voluntarios de Protección Civil de Carballiño segue a minguar porque non se conta con eles e cando se conta non teñen un trato que deberían ter por parte do Concello. Por esta razón, piden que o Concello manteña o servicio de emerxencias municipal coas prazas creadas na relación de postos de traballo, como exclusivo en materia de emerxencia, e que marque fórmulas de colaboración entre o Grupo de Emerxencias Municipal e a propia agrupación de voluntarios de Protección Civil. O Concello do Carballiño procedeu á poda de 200 árbores das casi 600 que hai nas avenidas, nas rúas e prazas do casco urbano do Carballiño.
Dende hai varias semanas, a área de Medio Ambiente do Concello do Carballiño comenzou a tempada de poda, procedendo á poda das case 600 árbores e arbustos que hai nas rúas, avenidas e prazas do casco urbano carballiñés. Arestora, tanto por parte da Brigada Municipal de Medio Ambiente como dunha empresa especializada na contrata para realizar podas máis voluminosas e que requiren maquinaria máis específica, lévase podando máis de un tercio das árbores existentes. A Avenida do Balneario, a Avenida do Parque, a Rúa Ourense, a Avenida 25 de Xullo, a Avenida de Compostela ou a Avenida Xullo Rodríguez Soto son algunhas das rúas que contan con maior número de árbores e arbustos, loureiros, entre outras, ata preto de 20 especies diferentes. A toda agora levanse realizando actuacións de poda nunhas 40 rúas e avenidas, prazas e outros espazos que se incrementarán nos próximos días con podas en máis lugares. E 90 inscritos participaron na segunda andaina nocturna de Partovia, un gran éxito de participación superando as cifras do ano pasado. Dentro das actividades lúdico-deportivas, lembramos que este sábado tivo lugar a segunda andaina nocturna de Partovia. Foi unha andaina de 12 km de dificultade media, consistente nunha ruta circular e nun ritmo libre. A saída tuvo lugar ás 9 da noite do local social das Cavadas e transcurriu nun 80% por camiños e monte pola zona, o cal foi un atractivo para os participantes de toda a comarca e da provincia. Escoitamos agora a Ernesto Blanco que nos facía unha valoración posto que é o presidente da Asociación de Veciños de Partovia. A segunda andaina nocturna que facemos aquí en Partovia. Este ano pois superamos en creces a inscripción do ano pasado con 90 inscritos, o ano pasado éramos 60 e tantos. Bueno, vese que as cousas fanse ben, entonces pois ten aceptación. A noite está boa, fai frío, pero a menos non chove. O percorrido creo que lle vai gustar á xente. É unha novedade por aquí, pola zona, pola provincia, creo que desto faise pouco e penso pois, que é algo que vale a pena, porque é unha experiencia nova, non é o mismo andar de noite que andar de día. É un percorrido de 12 km, é un pouquiño, ten o seu aquelo, pasaremos por sitios moi fermosos, a cambio do ano pasado que se facía moito polos povos da parroquia. Este ano o 80% é camiños e monte, un 20% solamente de asfalto. E nada, esperamos que todo o mundo saia contento de aquí. Un dos participantes habituales, Guillerme Iglesias, tamén nos dá o seu parecer. Bueno, esta é unha andaina que se presta para principiantes, moi boa, unha por ser nocturna e outra porque é unha andaina de 12 km que está moi ben para comenzar a camiñar. A diferencia dunha andaina diurna a unha nocturna é que a xente únese máis, a xente veo con outro distintivo, unha andaina moi apetecible. Eu xa teño feito varias veces e a verdade é que é unha das mellores que hai hoxe en día en Galicia, e podo vos dicir por experiencia propia. E o Arenteiro non repetiu victoria onte en Espiñedo. Na terceira división, cando van disputadas máis de 20 xornadas, onte en Espiñedo podía aproveitar para sumar 3 puntos ante o débil Bergantiños, pero o remate do encontro firmouse con un pobre 0-0. Unha tempada esta na que o Arenteiro especializouse en sumar puntos de un en un, e xa van 11 empates, tanto como os verdes sumaron ao empatar o último campeonato 2018-2019. Poucas ocasións tiveron ambos os equipos, apenas unha ocasión de gol por cada bando, e con ambos gardametas que apenas viron comprometidas as súas respectivas porterías. Pois a verdade é que hoxe foi un partido moi disputado,
ante un Bergantiños que ten moi bons xogadores, que ten moi boa plantilla. Foi unha guerra táctica no medio campo, onde os equipos queríamos roubar para poder facer contraataques. Foi un partido moi cerrado, sin moitas ocasións de gol. Eles tuveron algunhas, nós ao final tamén tuvemos unha para poder coller ventaxa no marcador. A verdade que foi un partido con moi poucas ocasións, de moito traballo, de moito esforzo. Os dos equipos tivemos moito traballo a nivel defensivo, todos os xogadores, e ao final, un 0-0 que nos permite seguir sumando, seguir imbatidos nesta segunda volta ca portería cero. O próximo partido que temos é outro rival difícil da parte alta da clasificación, todo un Deportivo B, pero a nosa intención é intentar seguir sumando puntos, seguir nesta boa línea de traballo. E o Sporting do Carballiño perdeu por 1-2 co Molgas na casa. No campo da Uceira, os de Mindo desaproveitaron unha boa ocasión de sumar 3 puntos ante o penúltimo da Primeira Galicia. Na próxima xornada viaxarán ao Ourense para enfrontarse ao Valenzá, 14 na táboa con 22 puntos. E a Asociación Avantar organizou como cada ano o seu Festival Tasca e Literatura no barrio de Flores, onde participaron Carlos da Aira, Sonia Moral, Pepa Álvarez, Nesto Fernández, Eladio Rodríguez, Víctor Viñal, Roberto Sobrado, Víctor Gulías e o trío musical Andasoa. O tempo previsto para a vindeira xornada do martes terán influencias baixas presións, polo que de novo agardamos unha xornada de ceos anubrados e chuvias. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso, mentras que as máximas quedarán sen cambios significativos. A farmaza de garda para a vindeira xornada será a farmaza Muradás, situada na rúa principal. Nos queremos despedirnos xa de todos vostedes, non sin antes darlle as gracias pola súa atención, repetirlle unha e mil veces que teñan moita precaución nas estradas e que nos vemos mañá aquí, no seu informativo diario de Badal Novas. A morte a nosa, sen pulo que nos hereda, sen rumbo, sen a rosa dos ventos. Calada se calada, morte esta morte negra, que en silencio nos busca y en silencio nos leva. Calada se calada, morte esta morte negra, que en silencio nos busca y en silencio nos leva.